2026 suple 0,2 de importe, 624.652 euros con 33 céntimos, financiados con baixas por anulación, con destino a dotación de achegas municipais para certas obras incluídas no POS-Plus 2025 e POS-Plus 2026 e para diversas actuacións de pavimentación na cidade. Tamén se debate agora xa o segundo punto, que é a aprobación do orzamento xeral e o cadro de persoal do Concello de Santiago de Compostela do exercicio 2026 e, finalmente, o punto número 3, acordo de disponibilidade de crédito orzamentario do orzamento xeral do exercicio 2026. Ten a palabra para comezar o señor César cando queira. Boa tarde a todas e a todos e tamén un saúdo a todas as persoas que nos puedan seguir por streaming. No teñen un único públicos para unha Compostela que é diversa e igualitaria e que debe ofrecerlle oportunidades a todo o mundo. Son uns orzamentos que se negociaron e que recollen moitas das propostas que xurdiron nas negociacións coas concelleiras non adscritas e co PSOE e coas que estamos plenamente de acordo. É o caso das intervencións nos parques infantís para mellorar o da Trisca, o da Rúa Budapest, de Marrozos, de Angrois, da Rúa Manuel Beiras ou da Rúa Lisboa, o arranxo de pavimentos de Chapacuña e Chapaplana, as beirarrúas en zonas como San Lázaro ou o Agro dos Mozos, o camiño peonil a Pardiñas, o plano de incorporación de bancos, etc. E o tamén doutras obras en espazos deportivos, como, por exemplo, a adecuación da parcela anexa ao Vero Boquete para un circuito de ciclocross ou a agardada renovación do céspede de Villestro. Tamén apuntalan que se poida traballar en proxectos de maior envergadura, que significarán transformacións urbanas como a futura reurbanización do Restollal e a ampliación do pabillón deportivo desta zona. Unhas conversas que confirmaron tamén a coincidencia noutro tipo de actuacións como o censo de vivendas baleiras, o estudo sobre equipamentos culturais, o programa de sensibilización e educación en diversidade afectivo-sexual, a discriminación positiva a favor do deporte feminino e minoritario, o ocio alternativo ás TICs para a mocidade, o impulso da xestión integral para os complexos deportivos, a municipalización dos aparcadoiros da Praza de Galiza e da Praza de Vigo ou un novo modelo de xestión do mercado de abastos. Independentemente do proceso negociador, estas contas permitirán adxudicar o novo contrato do Servizo Público de Transporte Colectivo cunha partida de máis de 8,6 millóns, que é unha das principais demandas da nosa veciñanza. Acrecentarán tamén a dotación para os servizos de madrugadores e de comedor, alén da conserxería e da limpeza nos centros educativos, con máis de 1 millón de euros de incremento para estes fins. O mesmo acontece co Servizo de Axuda no Fogar, que aumenta 300.000 euros, e o mesmo cos centros socioculturais que incorporan un novo contrato. Destaca tamén o esforzo nas redes de colaboración coas diferentes entidades e asociacións en ámbitos como o veciñal, o cultural, o deportivo ou o profesional. Estes orzamentos continúan introducindo melloras na administración e permiten aumentar o número de bombeiros e policías. O esforzo realizado no capítulo 1 non ten precedentes, pasando dos poucos máis de 41,1 millóns en 2025 a máis de 45,8 millóns en 2026, o que representa case 31% do total do orzamento para atender o aumento de efectivos e a mellora das súas condicións económicas. Sobre a primeira das cuestións, convén salientar que non se amortiza ningunha das prazas das 42 xubilacións e das 12 da UMAT transferidas aos Sergas, e que se crean 5 novas prazas por cima da tasa de reposición, das que 3 serán policías locais e 2 reforzarán a Administración Xeral. A recuperación das prazas transferidas permitirá aumentar en 6 efectivos a dotación de bombeiros e cubrir as necesidades de traballo social, deportes, informática
ou dos servizos económicos. Sobre as condicións laborais do persoal municipal reflíctense os compromisos coa representación sindical e cos acordos estatais, ademais de prever a valorización dos postos de traballo que se está realizando por primeira vez neste Concello. Para alén de coidar das persoas, os orzamentos tampouco esquecen o coidado do espazo, a sustentabilidade ambiental e os investimentos en novas obras e equipamentos municipais. Estas contas permiten atender a xestión da nova depuradora da Silvouta, que neste ano supón 4,2 millóns, 2,4 máis que o 2025. En o relativo a investimentos, convén lembrar que o orzamento se complementa cun expediente de crédito extraordinario e de suplemento de crédito. Con este expediente habilítase algo máis de 1 millón de euros co que se atenderá a rede de saneamento de Reboredo en Enfesta, as sendas peonís da Gracia e de Grixoa, a rexeneración do pavimento do Camiño de Real de Piñeiro e de diferentes vías e camiños, como, por exemplo, os de Cesar. Todo isto no ámbito rural. Na zona periurbana permitirán mellorar os pavimentos do barrio de Castiñeiriño, da Rocha, de Vidán, e, ademais, de varias rúas nos polígonos da Costa Bella e do Tambre. E no urbano servirán para intervir no asfaltado das rúas do Doutor Teixeiro, Puente Castro, Barcelona ou sempre en Galiza, e da contorna do complexo hospitalario e continuar resolvendo a accesibilidade e a mellora do mobiliario en diversos puntos da cidade. Volvendo de novo ao orzamento, o capítulo 6 Sexto incorpora outros 513.000 euros para este tipo de actuacións de rexeneración urbana. Dótanse as cantidades que permitirán iniciar o cumprimento do plano Horizonte Compostela e dos fondos EDIL, con casi 900.000 euros para o colector da Avenida de Lugo e máis de 300.000 euros para a factoría de Salgueiriños. Proxectos que arrincan xunto con outros tamén incluídos e xa con dotación como as vivendas de Caramoniña. Consígnase así mesmo cantidades para o plano de fugas na rede de auga, a mellora do cemiterio e de novas luminarias, servizos básicos que compre continuar mellorando, como se continuará tamén ampliando a rede de saneamento. Canto esforzo nos equipamentos, destaca a Casa dos Maiores cunha dotación de 1 millón de euros e o pabillón do CEIP Lamas de Abade e outros. Estamos, pois, perante os orzamentos necesarios e imprescindíveis, diría, para atender as necesidades e os compromisos deste Concello coa nosa veciñanza e coas competencias en servizos e cuidados. Evidentemente, cabría abordalos con prioridades diferentes e deste goberno municipal son coñecidas, están explicitadas e sempre se dirixen a un único obxectivo, o benestar da veciñanza. Non é posible avanzar sen un novo orzamento e por isto que agardamos e pedimos o voto favorável de todas e todos os integrantes deste pleno municipal. Moito obrigado. Obrigada, señora César. Señor César, ten a palabra o señor Muiños, cando queira. Sí. Boa tarde, alcaldesa, compañeiros. O primeiro que cabería preguntarse, visto que aconteceu nas últimas semanas, é se a alcaldesa lle importa o que votemos hoxe aquí. Semella que o que votamos só lle importa cando pode condicionar a xestión municipal. Non respecta o máis mínimo a función representativa, senón que só interpreta o pleno municipal como un trámite. A democracia como cortapisa e non como sistema de representación. Ese é o problema que hai de fondo, que a alcaldesa non asume que está a fronte do maior goberno en minoría. Eu digo en mayúscula, en minoría da historia do noso Concello. Son só 8 de 25 concelleiras e concelleiros. E por iso, porque non respecta a función representativa que temos as demais persoas que formamos a corporación, é polo que non poderemos votar a favor dos orzamentos. E non por non intentalo, senón porque nin respectou os preacordos alcanzados na negociación, nin respecta as nosas propostas como representantes lexítimos da cidadanía. O mesmo tique autoritario que a leva a querer tirar para diante co contrato de auga, a pesar do acordo que ela mesma impulsou no pasado mandato para que fose o pleno quen tomase esa decisión, é o que leva agora a presentar unhas contas públicas nas que non incluye prácticamente ningunha das nosas propostas. Eu sei que a señor San Martín non lle importa facer o contrario que dixo, demostra cada día. Nós non somos así. E lamento que a alcaldesa cualifique a coherencia como unha estrategia suicida, como dixo nos últimos días. Eu sei que vostede lle saiu ben a estrategia de vender a mesma lavadora a todo o mundo, a de dicirlle aos propietarios das bus que iba a facer unha amnistía, a absterse na votación despois, sendo alcaldesa, a bandeirar a regulación das vivendas turísticas.
esa mesma estrategia de bloquear a operación Peleteiro por unha presunta oposición veciñal e despois presentar ao pleno máis ou menos o mesmo proxecto que bloqueou estando na oposición. A súa foi a estrategia do populismo, pero a nosa é a de coherencia coa palabra dada. Porque nin somos BNG, nin somos Compostela Aberta, nin somos o PP e tampouco somos, por sorte, o que queda do que foi o PSOE neste Concello. Mire, en xaneiro, cando tivemos acceso ao primeiro PDF relacionado cos orzamentos, xa advertimos que unha liña vermella sería rebaixar abaixo os ingresos previstos en sancións de tráfico. Esa foi a nosa palabra. Xa só con iso pregunto, houve un preacordo para reducir ese importe en case 1 millón de euros? Sí. Inclúe ese preacordo no expediente de orzamentos definitivo que hoxe somete a votación? Non. Que se esperaba? Nós non podemos apoiar os orzamentos irreais, con partidas ficticias e ingresos sobredimensionados para conseguir cadrar as contas. O caso das sancións de tráfico é sangrante. É algo que, ademais, tamén se advirte nos informes de tesourería e intervención, que piden prudencia a hora de prever os ingresos e discrepan no importe previsto na taxa do recollido de lixo ou nas licencias de taxi. E sí, tamén nas multas. Pero, evidentemente, este non é o único motivo que nos impide votar a favor destes orzamentos. Non incluíron prácticamente ningunha das nosas propostas. Non é serio que despois de 2 acordos de orzamentos nos respondan con proxectos as nosas propostas para a remodelación dos parques infantís da Trisca, de Marrozos, de Angrois ou Fontiñas, máis aínda cando algúns remontase incluso ao acordo de remanentes do 2024. Só acordáramos facelo e non o fixeron. Querme dicir que non houbo tempo a facer un só proxecto? Pois 150.000 euros é todo o que consignan para parques infantís, o que supón un tobogán ou un columpio, pouco máis. Outras cuestións que reclamamos, creación de beirarrúas en varios puntos de San Lázaro, unha senda pionil na zona de Pardiñas, a creación dun aparcadoiro disasorio na zona norte ante a futura desaparición do de Salgueiriños ou a remodelación do campo do fútbol do Castiñeiriño. Todos nos responden con proxectos, pero que se estamos cansos de proxectos. Miren, nos orzamentos deste ano reservan nun cálculo aproximado 3.300.000 para estudios e proxectos. Vostedes creen que é serio que no último ano de mandato se destine esa partida a seguir estudando e facer proxectos? No último ano de mandato haberá que executar o que xa tiveron tempo de planificar, estudar e proxectar. 3,3 millóns para estudios e proxectos, cando en investimentos reais, en obra pública e actuacións, reservan algo máis de 6 millóns. É unha broma. Mais aínda cando eses millóns de euros en inversión supón máis da metade do que se orzou o ano pasado, que eran 12 millóns. Repito, unhas contas públicas que incumpren todos os preacordos alcanzados con nós, que excluen as nosas propostas e que presentan partidas sobredimensionadas e un recorte no 50% na inversión. Señora Samartín, vostede sabe que nós queríamos chegar a un acordo. Sabe que as nosas propostas eran realistas, porque moitas incluso non dependen deste documento, senón de vontade política e de xestión. Queríamos alcanzar un acordo, pero decidiron desbotar todo o que nós presentamos e negociamos, porque non respeta a nosa función de representación, non respeta as nosas propostas e, lamentablemente, moitas veces tampouco nos respeta a nós como concelleiras e concelleiro. Nós o que decimos, mantémolo. Imos a Aster. Grazas. Eu recoñezo que chego hoxe a este pleno con certo sentimento de frustración e lamentando que unha vez máis non fóramos quen de chegar a acordos e consensos e que se reforzara esa idea de que a política é un problema cando debería ser unha solución. Penso que iso foi a imaxe que dimos durante estas semanas sobre o orzamento que dimos e o conxunto da Corporación Municipal que estivose a falar de moitas cuestións, pero pouco se falou do que hoxe imos debatir aquí. Por que digo isto? Porque pouco se falou do contido de orzamentos durante todas estas semanas vinculado ao debate orzamentario. Falouse de moitas outras cuestións, de tacitismos, de cálculos, de como o resultado da votación de hoxe pode prexudicar ou non, pero non a veciñanza, senón o goberno municipal, pero non se falou
das políticas públicas que van incluídas neste documento de orzamento, que é o que eu considero que deberíamos falar. E creo honestamente que reducir o debate orzamentario a iso, o que foi reducido durante estas semanas, é moi empobrecedor. É facer política con minúsculas, cando deberá ser este debate o pleno máis importante do ano no Concello. O que debate é o que vota a ferramenta máis poderosa que temos para resolver os problemas da veciñanza, porque iso é o que estamos a debatir hoxe aquí, a ferramenta, os orzamentos municipais que nos permiten facer políticas públicas para os veciños. Esos son os orzamentos, o instrumento para transformar os proxectos en realidades, as ideas en feitos. Os orzamentos nunca son números. Detrás das cifras que hoxe votamos está un proxecto de cidade, do cal, insisto, non se falou, lamentablemente. Están unhas prioridades políticas, e iso é o que importa. Unhas prioridades políticas que este goberno ven definindo con absoluta claridade e coherencia nos 3 orzamentos presentados no mandato. Dixémolo no orzamento do 2024, nos do 2025 e agora tamén nos do 2026. Estas son unhas contas, uns orzamentos que falan das necesidades das persoas. Este é o mandato do social. Estes son uns orzamentos marcadamente sociais. Destinamos á área de gasto, 2 de promoción social, case 17,7 millóns de euros. O 12% do orzamento total. Son 177 euros de investimento social por habitante, algo que nunca se alcanzara antes no Concello de Santiago. E adiántome xa a ese clásico de todos os plenos que nos trae o Partido Popular, cando o seu voceiro di iso ou pregunta en que mellorou Santiago nos últimos anos. Pois unha das respostas é esta, precisamente. Esta é unha das respostas. Hoxe, neste pleno, nesta proposta de orzamentos do Goberno, destinamos 177 euros de investimento social. 177 euros por habitante. Nos orzamentos do 2022 eran 113 euros. 113 euros. Hoxe destinamos o 12% do total do orzamento a protección social. No 2022 era 8,6. E direi máis. Santiago de Compostela fai a aposta máis contundente que as outras grandes cidades galegas. Na Coruña, o gasto social por habitante sitúase nos orzamentos do 2026 en 169 euros. En Vigo ronda os 120 euros. Reitero, en Santiago os 177 euros por habitante. As partidas destinadas a atención social primaria soben nestes orzamentos 2 millóns de euros con respecto ao 2025, ata chegarse aos 13,3. E como dicía antes, os orzamentos nunca só son números. Detrás dos números están as políticas. Estes orzamentos permitirános reforzar o servizo da Axuda no Fogar, poñer en marcha o Centro para Persoas en Fogar de Bebís, facer realidade a Casa dos Maiores e impulsar outros proxectos novos. Sobre a conveniencia de executar estas actuacións insisto, sobre o que deberíamos falar hoxe, sobre as dificultades que teremos de executar estas propostas se non hai orzamentos. Porque non ter orzamentos significa non poder desenvolver moitos destes proxectos. Sexamos sinceros, sexamos honestos, non ter orzamentos significa que moitos destes proxectos considerados prioritarios polo conxunto da Corporación do Concello de Santiago e pola propia veciñanza non se poderían facer. E eu botei moito en falta que faláramos deso durante estes debates que tivemos as últimas semanas. Con estes orzamentos votamos tamén reforzar algunhas subvencións nominativas a entidades sociais, algo que se ten pedido tamén neste pleno, que fan un enorme traballo en Santiago. Ou votamos tamén reforzar a Asociación de Empresarios do Tambre para darlle un novo pulo ao biopolo da Sionlla, algo que penso que tamén ten o consenso de todas. Votamos destinar 2,8 millóns de euros a políticas activas de emprego ou case 400.000 euros a factoría de Salgueriños. Votamos, sabido por todos e todas, a tan necesaria mellora de transporte público. Ese é un dos principais retos que nos marcamos para este mandato. Creo que todas as forzas políticas e que está ben encamiñado. Estes orzamentos contemplan a partida necesaria para termos un servizo con maior calidade e con precios asequibles para a veciñanza. Porque iso
Iso tamén se fai a través dos orzamentos. E duns orzamentos no que o Goberno decide que o transporte público é un servizo esencial e que, polo tanto, merece unha forte inserción económica do Concello, porque aí se notan as prioridades. Máis de 8 millóns de euros anuais, fronte aos 6 do anterior Goberno socialista. O incremento do orzamento tamén se nota na xestión da rede de centros socioculturais, no reforzo dos cadros de persoal de bombeiros e policía, no mantemento dos parques infantís e da rede viaria ou na forte aposta que se fai polo Departamento de Educación. Todo iso engloban os 148 millóns de euros. Esta é a cifra máis alta do orzamento da historia do Concello de Santiago, 148 millóns de euros. Non hai ningunha cifra por riba en toda a serie histórica. E digo isto porque é sorprendente que haxa quen defina que estas contas son pouco ambiciosas, tendo o orzamento máis elevado da historia do Concello, o que me pase restomo da segunda quenda, señora alcaldesa. Porque estes son os orzamentos expansivos. Son os orzamentos expansivos, por certo, o contrario do que está a acontecer no resto das cidades galegas. Eu lamento tamén o que temos escoitado moitas veces, que a ambición dos orzamentos se mida en metro cúbico de cemento. E lamento especialmente cando esa análise ven determinada por determinadas organizacións políticas que deberán ter aprendido xa que non hai maior ambición nunhas contas e nuns orzamentos públicos que garantir o benestar das persoas. E iso é o que levamos facendo ao longo deste mandato e co que continuaremos, con feitos. Máis persoas atendidas no servizo a no fogar ca nunca, máis bolsas de comedor escolar ca nunca, novas axudas para persoas en situación vulnerable, iniciativas valentes en materia de vivenda e transformación urbana, ambición en procedementos de licitación como do transporte público, que estou segura que nos dará moi bons resultados ao longo deste ano. Nesta liña seguiremos traballando porque ese é o noso compromiso coa veciñanza. Grazas, señora Rozas. Señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Hoxe mesmo, nun vídeo difundido nas redes sociais, a alcaldesa volveu a invocar a responsabilidade colectiva no momento de emitir o voto sobre o orzamento, nun novo intento de desprazar cara á oposición a responsabilidade pola súa aprobación. Mais esa apelación resulta profundamente inverosímil cando o que marcou precisamente a actuación do goberno municipal e da propia alcaldesa foi a falta de responsabilidade política na elaboración, negociación e tramitación das contas de 2026. Sobre o papel preséntase o orzamento máis alto da historia de Santiago de Compostela. Eso é innegable, cun incremento de un 1,64% respecto de 2025. Pero tras esta cifra non hai rigor, non hai nin rigor, nin diálogo, nin solvencia política, nin a solvencia política que a cidade necesita. E o resultado é o documento que hoxe elevan a consideración do Pleno, un orzamento que non nos representan, que non representa a vontade das socialistas e dos socialistas e que non está á altura do mínimo que se merece Santiago de Compostela, capital de Galicia. Estamos ante o orzamento menos riguroso da historia de Santiago de Compostela. A habilidade deste goberno por engordar artificialmente os ingresos é inversamente proporcional á súa credibilidade á hora de presentar un orzamento serio, riguroso e executable. E non se trata dunha valoración do Partido Socialista, sino dunha conclusión que se desprende claramente dos informes incorporados no expediente orzamentario. Na taxa do lixo recorren a ficción contable para maquillar os ingresos, consignando case 9 millóns de euros como se a nova ordenanza fiscal estivera aprobada. Se no lixo estamos ante un exercicio de ficción contable, nas sancións de tráfico, como é de sobra coñecido, xa estamos directamente ante un caso de fantasía orzamentaria. No ingreso derivado da sentencia relativa ao contrato da hora e da grúa, así como nos ingresos das licencias de autotaxi, o Goberno volve a instalarse nos ingresos fantasma, partidas non recorrentes, sen prazos certos de cobro e que xa figuraban no orzamento de 2025 sen chegar a materializarse. Os 700.000 euros previstos nos aparcadoiros da Praza de Galicia e a Praza de Vigo son ingresos en prácticas. O Goberno dá por feita unha municipalización sen aclarar nin cando empezaría a xerar os ingresos, nin como se vai a xestionar, nin cando entrarían en funcionamento e, ademais, o que é máis grave, sen consignar no orzamento os gastos necesarios para facelo posible.
Estamos ante un orzamento que evidencia a incapacidade do Goberno municipal para xestionar o día a día. O propio informe da Tesourería Municipal cualifica de altamente alarmante a falta de persoal e detalla que hai 8 prazas vacantes sin cubrir que podrían converterse en 10 a curto prazo en áreas clave como atención ao contribuinte, catastro, censo, xestión tributaria, inspección e recadación. E non se trata dun problema menor. Esa carencia, esa incapacidade de cubrir as prazas vacantes que existen está a afectar directamente a xestión, a liquidación e a recadación dos ingresos tan relevantes como a plusvalía, o ICIO ou as licencias urbanísticas. O resultado é algo tan evidente como grave. O Concello deixa de ingresar recursos por falta de cobertura de prazas vacantes que existen imprescindibles para unha xestión eficaz e eficiente e ao mesmo tempo o Goberno tenta compensar esa incapacidade inflando o orzamento nas partidas de ingreso sen base real, como acabamos de ver. Estamos ante un orzamento que é a mellor proba da parálise e da falta de dirección política que este goberno lle impuxo a Santiago de Compostela. É certo, e iso é innegable, que hai un incremento do gasto social. Eso, dende logo, insistimos, é un dato innegable, pero tamén é certo que ese aumento convive cun incremento preocupante do gasto corrente estrutural sen unha estrategia para dinamizar a actividade económica e xerar ingresos estables que o sosteñan. E non o dice o Partido Socialista, o din os propios informes de urbanismo, o din os informes da Tesourería Municipal, o di o informe económico financeiro. Todos eles debuxan un escenario de desaceleración da actividade urbanística e económica e de perda da capacidade recadatoria. De xeito, o orzamento de 2026 recolle unha caída de case 2 millóns de euros no ICIO, en licencias urbanísticas e en licencias de apertura respecto do ano 2025 e o propio informe de urbanismo constata unha forte reducción do número de solicitudes. En definitiva, Santiago perde pulso económico e actividade mentres o goberno municipal segue instalado na inercia e sen capacidade para reverter esta situación. Insistimos, é innegable o aumento do gasto social, pero tamén é innegable que reducen vostedes o importe consignado en comercio en casi 400.000 euros. É innegable tamén que reducen vostedes o importe consignado en desenvolvemento empresarial. Estamos, en definitiva, ante un orzamento sen ambición e que renuncia totalmente á captación de novos fondos EDIL. Un orzamento sen ambición ningunha, porque maila presentase como o orzamento máis alto da historia do Concello de Santiago de Compostela, afunde, como xa dixemos, o investimento real. As contas medran, sí, pero o investimento desplómase en máis dun 50%. É dicir, máis gasto corrente e moitísima menos capacidade de transformar a cidade. Pero, ademais, este orzamento tamén pon en risco os fondos EDIL e non nos cansaremos de decilo e vostedes non reaccionan. A consignación prevista para o ano 2026, pouco máis de 720.000 euros, queda moi lonxe do que habería que certificar en marzo de 2027 para cumprir os fitos mínimos de execución, así como para captar novos fondos EDIL. Isto compromete os proxectos xa en marcha, os proxectos para os que se captaron fondos, como Cruceiro da Coruña, a Factoría Moza, o Barrio de Almáciga, as vivendas de Caramoniña, pero tamén pecha de plano, precha a porta para captar novos recursos europeos para investimentos que Santiago tanto precisa. En definitiva, non só están a xestionar mal o presente, senón que están hipotecando tamén as oportunidades de futuro para transformar Santiago. Este non é un orzamento do impulso nin da transformación, é o orzamento que certifica a parálise e que confirma a ausencia de un proxecto político capaz de activar Santiago. Grazas, señora Abal. Señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Estamos ante un proxecto de orzamentos que chega a este pleno completamente suspenso. Acabamos de ver, pois, un novo exemplo do tripartito, do cuatripartito dos líos, non? Poñéndose, tirándose os trastos uns aos outros.
Nos non imos a apoiar un orzamento que claramente suspenso, falaremos despois deste suspenso, pero sobre todo non imos a apoiar un orzamento que non reflicte o noso modelo de proxecto de cidade. Somos alternativa de goberno. Queremos facelo doutro xeito. Non queremos participar deste tripartito dos líos. Hai outro xeito de facer as cousas. Como serían os nosos orzamentos? Completamente diferentes. Completamente diferentes aos do BNG, completamente diferentes aos do Partido Socialista, aos de Compostela Aberta e posiblemente tamén aos que plantexaron ou plantexarían os non adscritos. Por lo tanto, como sería o primeiro orzamento do noso goberno? Abriríamos o Parque de Belvís co derribo da Casa da Xuventude, a partida de multas estaría evidentemente moito máis reducida porque retiraríamos os radares do túnel de Conxo. En materia de vivenda incluiríamos ou poñeríamos en marcha un banco público de vivendas en aluguer, bonificación do IBI, axudas para a compra de vivenda, redacción dun novo pexón para facilitar a construcción de novas vivendas, rehabilitación de vivendas baleiras. Construcción da piscina olímpica en Santa Marta, con pabellón múltiple, multideporte. Creación da cidade do fútbol en San Lázaro, con 2 novos campos de fútbol. Posta en marcha dunha conciliación global con madrugadores, comedores e extraescolares. Unha rede de cociñas públicas para os comedores nas escolas, cada escola coa súa cociña, e non o modelo de cociña industrial central con catering frío que propón BNG e Compostela Aberta. Parques cubertos. Claro que no noso primeiro orzamento habería parques infantís cubertos. O gran fracaso de Compostela Aberta, BNG e Partido Socialista non ten hoxe a cidade ningún só parque infantil cuberto despois de 3 mandatos deste tripartito. Un rural digno para que non pase o que acaba de pasar en Busto. Santiagueses dicindo que queren deixar de ser santiagueses. Pero isto onde se viu? Isto onde se viu? Indignados, cansados das mentiras da alcaldesa e do seu goberno. Aparcamento subterráneo no Campus Sur. Ampliar o aparcadoiro de Belvís para dar servizo á Praza de Abastos. Comprar, instalar e poñer en marcha cámaras de videovixiancia. Por que non? Que o que evita... Por que non queren máis cámaras de videovixiancia? Ou dito outro xeito, por que non están xa gravando as que temos? Que problema hai para garantir a seguridade dos santiagueses? Incrementar a plantilla e a presenza da policía local. Remodelación integral do refuxio de Bando. Un plan intensivo de mantemento de estradas e beirarrúas. E un plan de emerxencia para a limpeza integral da cidade. Estas actuacións estarían no noso orzamento. E, por tanto, un modelo de cidade completamente diferente ao modelo dos líos que acabamos de escoitar aquí como se tiran os trastos, falta partida de non sei que, prometichesme que ias poñer non sei canto, o que acaban de escoitar todos os santiagueses. Por tanto, non podemos apoiar no que non queremos. Nos traballamos para que haxa unha alternativa nesta cidade e queremos ser esa alternativa. Falaba ao comezo de que este é un orzamento que nace suspenso, que chega a este pleno suspenso. Suspenso políticamente. Está a vista de todo o mundo, nin os propios socios da alcaldesa, os que a puxeron aí, queren aprobarlle as súas contas. E vostedes son os socios dela, non son os meus socios. E aí a teñen, pleno tras pleno, facendo que faga o ridículo nesta sala os mesmos que puxeron a alcaldesa nesa silla. Foron vostedes, Foron vostedes, para deixala aí tirada, como digo, pleno tras pleno. Por tanto, son vostedes, Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG, os culpables da situación na que está hoxe a cidade, neste gran lío. Son os culpables, os tres, da decadencia acelerada de todas as áreas. Como está a limpeza
da cidade? Está mellor? Como está a criminalidade? Acaban de sair os datos. Está mellor? Os autobuses están mellor? Fochancas? Vivenda? Está mellor? É máis fácil alugar ou comprar vivenda hoxe en Santiago? Morosidade? Concello máis moroso, xunto con Ourense, Goretti San Martín e Gonzalo Jácome, os máis morosos das cidades galegas. Taxis, o turismo, os datos que estamos coñecendo de turismo que parecía imposible que caeran. Por tanto, son vostedes os que teñen a cidade máis sucia que nunca, con máis criminalidade que nunca, máis morosa que nunca, e, como acabo de decir, con todas as áreas nunha acelerada decadencia. Por tanto, un suspenso político para os tres e un suspenso en xestión, porque son os orzamentos con máis impostos e con máis multas. Pero, misteriosamente, todavía non temos resposta, misteriosamente, son ao mesmo tempo os que menos investimento teñen. Teñen un cadro de investimento completamente reducido, xibarizado. Nunca tanto se recadou, tantas multas e tantos impostos, e nunca tanto se vai a investir. Que pasa aquí? Cal é o misterio? Alguén terá que explicalo, non? Vou coller uns segundos da seguinte quenda. Por tanto, asaltan máis que nunca o peto dos santiagueses con multas e impostos, pero presentan os orzamentos menos ambiciosos en investimentos. Isto é un misterio, alguén terá que explicalo, non? E un suspenso tamén cos propios servicios técnicos que están a decir que isto, e recollo a metáfora ou o adxetivo da compañera do Partido Socialista, é fantasía, isto é unha fantasía. Aquí, pois, puxéronse a pintar, necesitamos isto para gastar, onde inflamos? E, bueno, pois, puxéronse a colorear as partidas de ingreso. É o que está dicindo os servizos técnicos do Concello, non estamos dicindo nós, que están asustados con este documento. Foi vostede, señora alcaldesa, a que pasou de decir que o radar de Conxo era recadatorio a querer poñer máis radares. Foi vostede, non foi ningún máis deste. Vostede dixo que era recadatorio, que había que pensar quitalos. E trae aquí un orzamento onde di que vai a poñer máis radares. Esa é a palabra que ten vostede, non? Por lo tanto, dous modelos que quedan claramente reflectidos nesta sesión plenaria, o dos lío, o modelo do lío, do tripartito, que, bueno, pues que están aquí e fan este espectáculo lamentable, e alternativa de goberno. Alternativa de goberno que queremos e traballamos para poder facer as cousas non só diferentes, senón poder facer as cousas mellor. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Tempo para a réplica para o señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Como xa dixen na miña primeira intervención, estes orzamentos foron negociados cos concelleiras non adscritas e co PSOE e inclúen propostas fruto desta negociación que xa sinalei na miña primeira intervención. Señor Muiños, estes orzamentos, aparte das obras que xa foron sinaladas tamén nesa primeira intervención, pois inclúe obras como a realización do colector da Avenida de Lugo, actuacións en diversas rúas da cidade, a Casa dos Maiores. Entón, non é un orzamento de proxectos, tamén é un orzamento que inclúe feitos. Señor Abal, algunhas das prazas que vostede di que están sen cubrir xa foron cubertas no intervalo desde que se redactou ese informe de tesourería e estamos neste pleno. E outras cubriránse en breve e tamén no propio cadro de persoal destes orzamentos leva varias prazas para tesourería que van reforzar este servizo. En calquera caso, é mentira que os ingresos tributarios se resinta pola reducción ou pola non cobertura de prazas, porque a realidade está nos mostrando outras cousas, a pesar, señor Berea, de que nós non subimos impostos. Estou totalmente de acordo con vostede. Os nosos orzamentos non son os seus, evidentemente, e os seus tardarán moito en selo, na realidade. Seguramente é a primeira vez que a oposición cuestiona os ingresos orzamentarios. O habitual é demandar maior gasto ou un maior investimento
mas atopámonos aquí con outra innovación política que quere discutir unha estimación de ingresos, porque os orzamentos son exactamente iso, no que se refire aos ingresos, que está apoiada por informes técnicos. Este orzamento non leva ningún ingreso que non este apoiado por un informe técnico. Evidentemente que todo é opinável, mas sobre a seguranza viaria creo que saben máis as persoas técnicas da mobilidade que calquera outra das que estamos aquí sentados. Xa explicamos que a maior previsión se debe a que por motivos de seguranza se van reforzar os dispositivos de control nos puntos máis conflictivos que xa estaban detectados e nos que por razóns económicas non se contaba cos aparellos suficientes. Sería absurdo instalar os dispositivos de control e prescindir nos orzamentos das cantidades que reflicten os informes técnicos. A previsión orzamentaria nin aumenta nin diminúe sancións de tráfico. O que cambia realmente é a velocidade a que conduzamos e iso é unha cuestión importantísima para termos unha contorna máis segura. Convén non sermos hipócritas, porque sabemos por experiencia propia e colectiva que nos primeiros anos de funcionamento dos dispositivos de control a incidencia das sancións é maior. Todos os orzamentos dos diferentes gobernos anteriores a este teñen elevados ingresos con salvedades ou ingresos que se foron repetindo en sucesivos orzamentos. Agora semella que tanto PP e PSOE contaban con informes onde se facía referencia a esta cuestión. Sobre o gasto, a súa maior crítica céntrase na reducción do capítulo 6, o relativo a investimentos reais. Como xa comentei na miña primeira intervención, nos apostamos por investir nas persoas sen esquecer os investimentos en infraestructuras e no medio. Evidentemente, non podemos recorrer a unha operación de endeudamento como outros gobernos puderon facer no pasado por estar suspendidas as regras fiscais. E todo isto, a pesar de que o ratio de endeudamento deste Concello é moi baixo, sendo a terceira parte do límite legal establecido que está situado no 75%. Remato o tempo, señor César. Nada. Lóxicamente, se pudéramos recorrer a unha operación de endeudamento de 11 millóns, como pasou no pasado, pois poderíamos ter máis investimentos. Señor Muiños, cando queira. Sí. Eu sigo repasando o anexo de investimentos, pero, bueno, vou crer na súa palabra. Si realmente di que neses orzamentos os distintos proxectos de arranxo desos parques infantís están comprometidos, esa senda pionil de Laraño, pero eu vexo aquí descripcións detalladas no anexo 1 de investimentos e non o vexo por ningún lado. E mira que o repasei. Non o vexo, pero, bueno, se vostede o li, pois teremos que creerse. Pero, bueno, vexo que hai moito interés tamén nos prazos, non? Nos prazos agora por apurar para que se aproben estes orzamentos. Miren, non tiveron ningunha presa para presentar o borrador de orzamentos. Ningunha. Non finxan preocupación polos prazos. Pois a dar os prazos e as datas que vostedes, non nós, vostedes, anunciaron e seguiron. O primeiro borrador de orzamentos, que foi ese PDF de 17 páxinas, nos chegou o 5 de xaneiro ás 20:28 horas. Estábamos na Praza do Obradoiro recibindo os Reis Magos. Eso foi o primeiro borrador de orzamentos. As primeiras xuntanzas foron a mediados de xaneiro. A alcaldesa anuncia un pleno extraordinario para o mes de febreiro. Traslado a segunda semana de marzo e resulta que o pleno o estamos a facer na véspera do ordinario. Non tiveron ninguna presa para tramitar estes orzamentos, así que non fixan agora preocupación polos prazos porque non a tiveron ata agora. Lembrolle que a lei marca que os orzamentos teñen que presentarse á corporación antes do 15 de outubro e o goberno local non nos trasladou un borrador ata mes do xaneiro do ano en curso coas contas do 2025 xa prorrogadas e amosando unha nefasta planificación económica do Concello. Por outra banda, non existe ningún risco de investimento. Primeiro porque hai poucos. Xa dixen que se reducían en máis dun 50% pois esa partida. Pero é que, además, hoxe mesmo traen a este pleno un expediente de modificación orzamentaria por un importe de 1 millón de euros, que só é consecuencia dunha tramitación moi lenta dos orzamentos municipais. Un expediente o que, por certo, xo adianto, nos votaremos a favor, porque as actuacións que se recollen neste expediente entendemos que son prioritarias.
Por suposto, son as actuacións de pavimentación e mellora do asfalto en todo o rural, actuacións como a senda pionil entre o polígono do Tambre e o Centro Sociocultural de Agracia, por certo, iba no acordo de orzamentos pasados, regeneracións asfálticas, actuacións de saneamento en festa, entre outras actuacións que dependen tamén do post do 2026. Pero, entre outras cousas, o que di ese expediente é que se precisa €500.000 para cometer actuacións de pavimentación e, debido á urxencia das actuacións, non se pode agardar a aprobación orzamentaria do ano en curso. E se iso pasa é porque empezaron tarde, nada máis. Así que, como imos a votar a favor dese expediente, non existe proxecto algún que corra risco de non ter financiamento para executarse. E xa para concluir, nós, insisto, falamos sempre con franqueza. Queríamos chegar a un acordo de mínimos. Propuxemos 20 medidas. Non se respetaron os preacordos e incumprironse as nosas líneas vermellas. Mais claro, a auga que agardo que tamén veña este pleno. Grazas. Grazas, señor Muiños. 2 minutos 50 segundos para a señora Rozas, cando queira. Vale, gracias. Decía ao principio da miña primeira intervención que votaban menos que no debate orzamentario faláramos das políticas públicas que están neste orzamento e que lle van a afectar aos veciños e veciñas de Santiago. E sigo votando en falta neste pleno. De que se está en contra destes orzamentos? Das políticas que están no seu orzamento de gasto? Estás en contra do reforzo no servizo ao fogar? Estás en contra do incremento de fondos para a pavimentación de vías públicas? Estás en contra da obra na instalación deportiva Lamas de Abade? Estás en contra do incremento dos contratos de educación, da Casa dos Maiores, da factoría de Salguiriños? En que están en contra? Falemos dos orzamentos no que lle afectan os veciños e veciñas de Santiago. Eu voto iso en falta. Falase aquí de que este orzamento é pouco ambicioso ao mesmo tempo que se cuestiona os ingresos, ou unha cousa ou a outra. Se non hai ingresos, non hai orzamento. E se non hai orzamento, non se executan os fondos, señora Val, non se executan os proxectos que están no orzamento. Esa é a peor vía para ter unha execución boa, e vostede o sabe. Se algo hai que recoñecerlle ao Partido Popular é que sí que fixo propostas neste pleno. Na súa intervención de 7 minutos, máis que propostas de orzamento, nos trasladou o seu programa electoral, que, como ben dixo no seu momento, pois o programa electoral do Partido Popular é vivo, no 2023 é un, no 2025 será outro e no 2027 outro, non? Pero é certo que vostede trasladounos aquí propostas que non son para un orzamento, pois ben vostede gastou aquí o orzamento dunha década na súa intervención de 7 minutos, non? E ao mesmo tempo que chama o incumprimento das normas de tráfico. Efectivamente, o Partido Popular é menos de radares que de baltares, efectivamente. Sabe unha cousa que comparto absolutamente con vostede? É certo, o seu modelo de cidade, o do Partido Popular, é totalmente contrario e oposto o de Compostela Aberta. E voulle poñer un exemplo. O último orzamento do Partido Popular no Concello de Santiago, o orzamento do 2015, destinaba a becas comedor 70.000 euros. Este goberno destina 1.100.000 euros. O último orzamento do Partido Popular en Santiago destinaba ao Servizo da Saúde no Fogar 1 millón de euros. O orzamento actual destina máis de 7 millóns de euros. Efectivamente, Compostela Aberta e este goberno somos a antítese do Partido Popular. Temos un modelo de cidade moi diferente. O deste goberno pensa na xente. O do Partido Popular, pois creo que pensa en outras cuestións máis de cálculos que non é o benestar da veciñanza. Grazas, señora Rozas. Señora Val, cando queira. Moitas gracias. Bueno, pois goberno, María Rozas, tenente da alcaldesa, eu creo que quedou bastante clara a postura do Partido Socialista en relación con estes orzamentos. Son uns orzamentos moi pouco rigurosos. E volvemos a insistir, hai un aumento preocupante do gasto estrutural corrente sen unha estrategia seria para dinamizar a actividade económica e xerar ingresos estables. E iso é moi importante e afectalle, querida concelleira, a competencias da súa que ten vostede delegadas. E creo que nese sentido se debería de poñer vostede as pilas. Aínda así, pois bueno, valoramos positivamente
a incorporación neste proxecto da proposta do Grupo Municipal Socialista de transformar as plazas da UMAD, as 12 prazas, eso que era absolutamente irrealizables, en prazas de bombeiros. O ideal sería que as transformasen todas en prazas de bombeiros para non incumprir o límite de horas extras que pon de manifesto o informe da intervención municipal. Tamén valoramos positivamente que incorporen neste orzamento unha proposta que o Partido Socialista intentou tramitar na legislatura pasada, como ben sabe a alcaldesa, a funcionarización de todas as plazas da relación de postos de traballo, porque, sen lugar a dudas, é unha medida que permitirá avanzar na promoción profesional de todo o persoal municipal. Lamentamos que esta mesma proposta que agora someten a consideración do Pleno pois fose bloqueada polo actual bipartito durante a legislatura pasada. Señor concelleiro de Facenda, quen está a cuestionar os ingresos, insistimos, non é a oposición, son os informes da súa concellaría, o informe da Tesorería Municipal, o informe económico-financeiro, o informe da intervención, son os que están a cuestionar os ingresos. Tamén non se olvide dun tema, no ano 2020, na elaboración do orzamento do ano 2020, estaban en vigor as regras fiscais e o capítulo 6 do ano 2020 ascendía a máis de 14 millóns de euros. Señor Berea, nos fixemos a alcaldesa, votamos a favor da súa investidura como alcaldesa, porque, dende logo, a alternativa sería a pior. Sería que vostede ostentase a alcaldía do Concello de Santiago de Compostela. Créannos que a hora de ter que elexir, dende logo, que nos decantamos polo actual goberno bipartito, porque o que vostede acaba de poñer aquí, pois, como ben dixo a concelleira María Rozas, pois é un programa electoral, máis ben unha fantasía, porque estaría ben que falásemos en serio como se poderían materializar, e non se esqueza que nós non somos corresponsables deste goberno nin deste orzamento, o igual que entendemos ou que vostedes entenden igual que o Partido Popular pois non é corresponsable da xestión ou da xestión nefasta que está a facer, pois, por exemplo, o alcalde Jácome en Ourense. En consecuencia, bueno, sin máis, vamos a absternos porque non é un orzamento que nos represente, é un orzamento moi pouco ambicioso e, como dixemos pois ao principio, pois non está á altura do que Santiago, capital de Galicia, merece. Grazas, señora Abal. 2 minutos 35 segundos para o señor Berea, cando queira. Non se llevou moi convencida, señora Abal, con eso de que prefiere a Goretti San Martín da alcaldesa que a min, Ten que ensayar un pouco máis a fiabilidade dese discurso, porque vinlle que lle tremía un pouco a consistencia. Vou estar de acordo coa alcaldesa. Estou de acordo con Goretti San Martín. Veñen hoxe aquí ofendidos, reivindicativos. Falo dos membros do Partido Socialista, non? Eu pregunto, no momento da verdade, van a ser igual de valentes? Porque se deciden vencellar o orzamento, unha cuestión de confianza, vai haber 30 días para cambiar a alcaldía, para poñer un novo alcalde nesta cidade. Vais a abrir esa fiestra de oportunidade. É o que di a normativa, non? E como están xa dicindo que non queren que eu sexa alcalde, que o que queren é que a alcaldesa sexa Goretti San Martín, pois en 30 días estes orzamentos van a estar aprobados. Entón, a que ven este paripé? A que ven este paripé? Ten toda a razón, alcaldesa. Ten toda a razón. Ten toda a razón, alcaldesa. Por que non votan vostedes xa estes orzamentos e deixan o teatro, non? Porque todos sabemos que cando se abra esa fiestra de oportunidade para cambiar o alcalde, pois volverán a cova. Pecharán filas no que son,
é lexítimo. O tripartito, BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista. Non somos coherentes. Presentamos as partidas que incluiríamos no noso primeiro orzamento. Non creemos nestes orzamentos porque creemos nos nosos orzamentos. Non creemos neste goberno porque creemos no noso goberno. E queremos cambiar este goberno porque queremos facelo mellor. Somos a alternativa. Creo que se comprende perfectamente. Por lo tanto, quedou claro neste pleno que hai un tripartito dos líos que están todo o tempo tirándose os trastos uns aos outros e hai unha alternativa de goberno que vai a seguir traballando para chegar ao goberno da cidade e facer as cousas, como dicía antes, non só de xeito diferente, senón mellor. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Ben, eu creo que despois deste debate orzamentario, despois de que o concelleiro de Facenda explicase a proposta de goberno, despois de que explicase que houve negociación co Partido Socialista, negociación coas concelleiras non adscritas, eu creo que despois de que quedase claro que incorporamos propostas, cuestións a este proxecto de orzamento suxeridos tanto polo Partido Socialista como por concelleiras non adscritas, eu creo que fica claro que a Santiago que lle interesa é ter orzamentos. O que é evidente, o que ninguén puxo en dúbida é que a calquera concello necesita para ter proteccións sociais, para poder apoiar o tecido deportivo, veciñal, cultural, para facer fronte aos servizos públicos de calidade, para poder investir no rural, para poder investir no espazo público, necesitamos orzamentos. Claro, se fronte a iso que temos, pois é esa carta aos Reis Magos, esa carta do candidato do Partido Popular, onde inclúe tal cantidade de cuestións que sabe perfectamente, unha de dúas, claro, ou é demagoxia ou é ignorancia, porque facer todas esas cuestións, incluílas no primeiro orzamento, iso é absolutamente imposible. O caso é que se xoga non con que vimos aquí de Salvador e se somos capaces de facer nun ano algo que evidentemente habería que planificar algunhas das cuestións coas que nós evidentemente non estamos de acordo, pero cando menos, evidentemente, desde o punto de vista económico, habería que planificar para varios anos. E logo, habería que preguntarse, eu creo que é o que está pensando a veciñanza de Santiago, a poboación de Santiago. Claro, que gaña Santiago sin orzamentos? E quen gaña se non os hai? Claro, fora a parte de intereses electoralistas que gañan. Eu creo que saben moi ben, tanto o Partido Socialista como as concelleras non adscritas, que non tivemos ninguna, nin dúas, nin tres xuntanzas, varias. Tamén que as comezamos a mediados de xaneiro porque non foi posible, polas súas apretadas axendas, poñelas antes, pero que queríamos poñelas antes. Sábeno perfectamente. E eu creo que saben que coincidimos en moitos puntos, en que eses orzamentos que coincidimos e que, ademais, claro, é fácil coincidir. Eu penso que, en xeral, se falamos desde un punto de vista razoável, desde un punto de vista lóxico, é fácil coincidir nas obras que hai que facer, e nos servizos que hai que mellorar. Eu creo que iso é fácil, pero logo, claro, hai que equilibrar. Hai que, inexcusablemente, tamén equilibrar os ingresos. Pero estes orzamentos responden a necesidades de Santiago, ao que aquilo que Compostela require, sin ninguna dúbida, e Santiago non gaña nada votando en contra. Absolutamente nada. Así que quen non vota a favor, o que está facendo é conseguindo que haxa que esperar simplemente para que estes orzamentos entren en vigor. Por iso, evidentemente, cando nós sabemos que houve diálogo, cando nós sabemos que sempre vai faltar algo, cando nós sabemos que nunca se puxeron en cuestión os ingresos, cando nós sabemos que nos esforzamos ao máximo para apurar o proceso de negociación, pois se hoxe nos hai aprobado este orzamento, como é lóxico, eu non terei máis remedio que acollerme a posibilidade de volvelos a traer de novo o máis rápido posible, vinculándoos a unha cuestión de confianza, tal e como se prevé na legislación. Pero, evidentemente, eu solicito tamén de todos os concelleiros e concelleras que forman parte da corporación que pensen quen gaña e quen perde coas decisións que tomamos e que actúen e que voten con responsabilidade. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Punto primeiro, aprobación de expediente de crédito extraordinario 2026 CREX 01 de importe 420.506,67 €,
e de suplemento de crédito 2026 suple 02 de importe 624.652 euros e 33 céntimos, financiados con baixas por anulación con destino á dotación de achegas municipais para certas obras incluídas nos POS máis 2025 e POS máis 2026 e para diversas actuacións de pavimentación na cidade. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Grupo Socialista, concelleiros e concelleiras non adscritos. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. Punto segundo. Aprobación do orzamento xeral e o cadro de persoal do Concello de Santiago de Compostela do exercicio 2026. Votos a favor. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra. Grupo Municipal do Partido Popular. Abstencións. Grupo Municipal, Partido Socialista e concelleiras e concelleiro non adscrito. Rexéitase a proposta. Punto terceiro, acordo de non disponibilidade de crédito orzamentario do orzamento xeral do exercicio 2026. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais do Partido Popular e do PSOE. Apróbase a proposta. Ben, rematamos o pleno, vémonos mañá. Concelleiro de Facenda, podes vir aquí?